Boas noites. Esta mañá comezou un novo rexistro no Queens, o club de Alterne que se convertiu no epicentro da Operación Carioca. Deceas de axentes das forzas e corpos de seguridade do Estado comezaron a traballar para buscar novas probas contra o principal imputado, o proxeneta José Manuel García Adán, que tamén estivo presente neste rexistro. Incluso acudiu a xuíza instructora Pilar de Lara. Todo apunta a que se quere localizar os restos dunha prostituta que supostamente foi asasinada neste burdel. Varios coches patrulla, furgonetas con axentes da Garda Civil e equipamentos, axentes da Unidade Central Operativa da Garda Civil, Policía Xudicial e outros efectivos forman parte do espectacular despliegue que tomou esta mañá o Club Queens nun novo intento de rexistrar as súas instalacións por orde da titular do Xulgado de Instrucción número 1 de Lugo. Nas imaxes poden ver a propia Pilar de Lara que acudiu ao rexistro. Tamén o principal imputado na Operación Carioca, o proxeneta José Manuel García Adán e o seu abogado. O letrado Manuel Ortega foi quen confirmou hoxe a práctica deste novo rexistro no Club de Alterne, un local que xa quedara prácticamente desmantelado nunha primeira fase da Operación Carioca cando se practicaron a maioría das detencións. Segundo algunhas fontes próximas á investigación, no rexistro podería empregarse incluso un xeorradar para buscar restos humanos. Esta búsqueda estaría relacionada cos rumores que rodearon sempre a esta investigación sobre a posibilidade de que no Queens se cometera un homicidio ou dunha das prostitutas que traballaba no propio club. Ao longo da xornada, algunhas fontes apuntan que tamén se uniron ao rexistro unha escavadora e un tractor equipado cunha desbrozadora e incluso os bombeiros. A Garda Civil chegou a cortar a circulación pola carretera que dá acceso ao Club de Alterne. Relacionado coa Carioca, onte tamén se celebrou unha proba preconstituída que, segundo informa hoxe El Progreso, non aportou ningunha novidade sobre o xa coñecido. Prestou declaración unha muller brasileira que traballou como prostituta no Queens e que quere voltar ao seu país, motivo polo cal a xuíza convocou esta proba. A muller incurriu en algunhas contradiccións, pero segundo El Progreso foi especialmente chamativo o seu relato sobre unha orxía protagonizada por un empresario imputado, cliente habitual do burdel. Ao parecer, esta persoa organizou unha festa con 9 mulleres pola que pagou 9.000 euros e na que non faltaron o alcohol e as drogas. Na tarde de onte, a presidenta da Deputación de León, a popular Isabel Carrasco, morreu asasinada a tiros na capital de León. A policía xa detivo a 2 mulleres, nai e filla, vencelladas tamén ao Partido Popular. As principais hipóteses apuntan a unha vinganza persoal porque a muller máis nova fora despedida no seu posto na Deputación de León. Hoxe os concellos galegos e deputacións convocaron un minuto de silencio en sinal de dó polo asasinato de Isabel Carrasco. En Lugo, as principais autoridades de Partido Popular, Partido Socialista e BNG amosaron o seu rexeitamento a este tipo de violencia inxustificable e uníronse para concentrarse diante da Deputación. Ademais, tamén suspenderon a súa axenda de actos. Eu onte xa facía unhas declaracións claras e contundentes na cidade de Vigo, cando tuvemos coñecemento do brutal asesinato de Isabel. En aquel momento xa estendíamos a nosa solidaridade e o noso apoio á súa familia, aos seus amigos, ao Partido Popular, toda a provincia de León, cunha condena expresa, clara e contundente de rexeitamento desa violencia, unha violencia sin sentido, unha violencia absolutamente injustificable e que agora ten que ver da mao da resposta do Estado de Dereito con unha contundencia idéntica, similar. E, por tanto, unha vez máis, volver a condenar de forma contundente ese asesinato e facer un chamamento xeral á sociedade para que efectivamente todos teñamos unha tolerancia cero con ese tipo de comportamentos, que realmente entendemos que nunca a violencia é a resposta para nada e que o Partido Socialista condena claramente calquer tipo de comportamento violento. Era o que tiñamos que facer, non? E eu creo que ela tamén entendeu que esa situación, eses comentarios foron un erro, non é unha opinión compartida polo PSDG e, por tanto, se fixo o que se tiña que facer. Sin máis algaradas, sin máis
exhibición de ningún tipo de actitud por parte do partido, sino se fixo que se tiña que facer. E eu creo que tamén a sociedade o agradece e ela mesmo tamén o agradece. O proceder neste caso, en primeiro lugar, é mostrar as miñas condolencias á familia de Isabel Carrasco, a toda a familia dos traballadores da Diputación Provincial de León e a toda a familia do Partido Popular de León tamén. E, por outra parte, pois, bueno, mostrarnos ese rechazo e ese sin razón dun asesinato así, sin sentido ningún, e ningún asesinato ten sentido, pero, bueno, non se lle atopa sentido ningún a este terrible acto, a este terrible asesinato. Os vándalos danaron 7 parques de xogos para nenos nas 2 últimas semanas na cidade. Segundo informa hoxe El Progreso, incluso roubaron e pintaron algunhas pezas, chegando a queimar algúns destes xogos. Semella que os vándalos non lles gustan os parques infantís da cidade, xa que nas últimas 2 semanas causaron desperfectos en 7 deles. Os danos non son sempre os mesmos, a súa gravidade varía dun a outro e polo de agora o dispositivo despregado por axentes da policía local para atopar os causantes dos desperfectos non deu resultado algún. Segundo informa o xornal El Progreso, os ataques aos parques infantís coincidiron coa celebración de botellóns ou unha noite previa a un día festivo, polo que todo apunta a unha relación co consumo de alcohol ou drogas. Ata o de agora sufriron danos 2 dos parques de Garabolos, o do Sagrado Corazón, o da Milagrosa, o da Rúa Norias e os que hai no parque de Rosalía de Castro. Os ataques varían en función do lugar. Por exemplo, na zona de Garabolos, no parque situado á beira do centro comercial As Termas, os vándalos queimaron un tobogán e xusto na zona superior roubaron un columpio. Pero os ataques non atentan únicamente contra o mobiliario, senón que tamén poden afectar os usuarios. Dende o Concello detectaron que en moitos dos casos as gamberradas únicamente consistiron en retirar os parafusos de seguridade dos aparatos. Este roubo pode ser moi grave, xa que en moitos casos estes parafusos non se ven, polo que é difícil darse conta da súa falta, polo que a seguridade dos nenos pode correr serio perigo. Noutros casos, os actos vandálicos consistiron en arrincar o pavimento da zona de xogos, romper pezas dos aparatos ou mesmo facer pintadas neles. Dende o Concello pediron a colaboración cidadá para tentar deter estes ataques, pero moi difícil que alguén poida avisar de inmediato a policía, xa que os vándalos actúan pola noite. A Asociación Lugo Monumental ven de presentar unha denuncia ante a Fiscalía sobre o ruinoso estado do cuartel de San Fernando. Esta non é a primeira denuncia deste tipo que recibe a Fiscalía. A Asociación Abre la Muralla presentou unha denuncia semellante que finalmente foi arquivada. A Asociación de Empresarios Lugo Monumental rexistrou onte na Fiscalía un escrito no que solicita que dictamine quen é o responsable do abandono do cuartel de San Fernando, declarado ben de interese cultural, e se esa falta de actuacións pro seu mantemento pode ser obxecto de delito. Lugo Monumental emprende unha vía que xa empregou hai uns meses a Asociación Abre la Muralla e que terminou co arquivo da denuncia por parte da Fiscalía. Dende esta asociación tamén advertiron que as vallas que colocou o Concello arredor deste cuartel están ancladas ao chan, o que fai pensar que non serán provisionais. Compre recordar que o goberno local tomou esta medida o mércores da semana pasada, xa que unha das vigas do teito está danada, polo que queren evitar que calquer tipo de desprendemento poida danar a calquer cidadán, incluso fenómenos meteorolóxicos como fortes choivas ou refachos de vento poderían provocar o afundimento do tellado. Os irmáns Vallejo gañaron por terceira vez na súa carreira o Rally de Sierra Morena. Unha victoria que lles dá unha ledicia contida, xa que só teñen asegurado participar na metade das probas deste ano.
Os irmáns Vallejo regresaron ao Nacional o pasado fin de semana en Córdoba, no Rally de Sierra Morena, e non puideron ter unha volta mellor despois dun comezo de temporada con moitos atrancos. A vitoria nesta mítica cita devolve a esperanza a un equipo que aínda ten moito que dicir. Muy contentos, más que por la victoria, que también, evidentemente, pero sobre todo porque me sentí muy a gusto con el coche y después de tantos vaivenes antes de empezar la temporada, pues creo que para todo el equipo era importante, ¿no? el avanzar y ver que estábamos en el buen camino, sobre todo en la puesta a punto del coche. Con esta vitoria, os Vallejo fixeron historia ao ser os primeiros en gañar en 3 ocasións esta cita, un dato que descoñecía Sergio e que o enche de orgullo. Me lo comentaba Diego cuando íbamos de viaje al rally, y yo la verdad que no miro mucho las efemérides, pero está bien, oye, es una victoria más. Yo creo que quizá cuando seamos abuelos lo veamos con más interés, pero a día de hoy yo disfruto haciendo lo que me gusta, con una gente maravillosa que tengo alrededor, empezando por Diego, que hizo un grandísimo rally conmigo en esta ocasión, igual que hace siempre, pero esta vez yo creo que, bueno, por otros temas, creo que más de valorar, y ahora pues a seguir disfrutando del deporte y de vivir el día a día con el deporte que nos gusta hacer. A non homologación do coche dos irmáns Vallejo ao comezo de temporada impide que agora comanden a clasificación do Nacional. De todos os xeitos non perden a esperanza, malia saber que teñen un orzamento moito menor que os favoritos ao título. Sí, hombre, es evidente que bastante daño nos hicieron porque perdimos el resultado de Canarias, ahora estaríamos líderes destacados, pero no se puede mirar atrás. O sea, la situación es que ahora conseguimos estar en competición y además ganando, o sea que muy felices, y no miramos mucho atrás porque si no te tiras de los pelos. Así que a pensar en el futuro. Sabemos que el campeonato va a ser difícil porque aquí fue un paso importante y sobre todo a nivel de moral para todos pues muy importante, pero no creo que sea la tónica de todo el año, por desgracia. Pero no hay que olvidar que el coste de los vehículos de los rivales dobla el del nuestro, entonces en algo se tiene que notar. Pero bueno, nosotros vamos a meter presión, estar ahí, tratar de hacerlo bien, sobre todo nosotros no fallar. La buena suerte hay que buscarla, ya sabes cómo es eso, entonces trabajar bien en la fiabilidad y esperar que no venga ninguna mala suerte de roturas ni accidentes, y a partir de ahí, si los rivales fallan, aprovecharlo. Pero tengo los pies en la tierra y sé que va a ser difícil el pelear por este campeonato. Agora só pensan en ir proba a proba e non mirar máis alá, xa que non teñen asegurada a posibilidade de competir en todas as citas. A día de hoy tenemos seguro llegar hasta el Rally del Bierzo, que es mitad de temporada, y si ahí estamos con opciones, pues es un problema, porque tendríamos opciones, tendríamos ilusión, pero no tenemos presupuesto como para salir a disputar los rallies para ganar. El número de neumáticos que hay que gastar es importante si quieres optar a la victoria. Entonces, bueno, vamos a ir paso a paso y si llegamos al Bierzo y no hay presupuesto, pues bueno, perderemos una oportunidad de oro, pero tampoco hay que volverse loco, y si no hay el presupuesto para hacerlo, por muchas opciones que tengas, no sería razonable. Despedímonos coa exposición Converxencias que se pode ver no museo, pero lembren que a información continúa como sempre no xornal El Progreso e no portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañán.